Boas noites. Esta mañá tivo lugar o que sería o último pleno ordinario da popular Elena Candia como presidenta da Deputación. Se o xoves día 8 non hai ningunha sorpresa e finalmente prospera a moción de censura plantexada por PSOE e BNG para sacar ao Partido Popular da institución provincial. Hoxe Elena Candia asegurou que deixará o goberno da Deputación coa sensación de que se aproveitou dende o primeiro minuto e que se aproveitará ata o último se finalmente prospera a moción. En canto ás sensacións que lle produciría o feito de que hoxe puidera ser o seu último pleno como primeira presidenta da Deputación, dixo que non hai sentimentos e que na institución só están para traballar. Non hai sentimentos, aquí estamos a traballar, as emocións e os sentimentos deixámoslo por outras cousas. Esta institución requere iso, ademais que os sentimentos se deixen na porta. É un pleno máis, en onde levamos asuntos moi importantes. Quedome que a sensación que se aproveitou desde o minuto primeiro e que se vai aproveitar hasta o último minuto tamén. Si se produce ese último minuto? Eso si se produce. Si se produce, claro. Quen sigue mantendo o seu silencio é Manuel Martínez, alcalde de Becerreá, que co seu voto propiciou o acceso do Partido Popular ao goberno provincial. Hoxe dixo que non falará ata despois do pleno, ata que subliñou as cousas volvan ao seu sitio se volven. Preguntado por se vai a ser o vindeiro presidente da Deputación, limitouse a dicir que parece ser que non. Porque yo creo que hay cosas que se deben de hacer en su momento. Según esperé hablar después del pleno de constitución anterior, pues voy a esperar a que las cosas vuelvan a su sitio. Si vuelven, y una vez que estén, pues hablaré y explicaré claramente todo lo que yo viví estos 3 meses que llevo callados. É o voceiro do Grupo Provincial Socialista Darío Campos, que é o candidato a presidir a Deputación se a moción de censura prospera, dixo hoxe que non dá nada por sentado e que se sucede algo imprevisto nese pleno extraordinario, cree que abandonaría a política. De Manuel Martínez dixo que o considera unha persoa cabezona demais, pero íntegra. Isto, sabedes como é, a política é así, eu espero que non, eu confío na xente que temos ao meu rededor, pero tampouco descarto nada, que por eso sempre me gusta ir paso a paso, que non se pode dar nada por sentado. Eu espero, imagínome que, xa te digo, sería non unha decepción para min, se pasara algo deso, eu creo que abandonaría a política. Eu non valgo para estas situacións, xa me pareceu bastante frustrante e decepcionante a primeira actuación e agora creo que se volvemos alá, pois, non sei, eu creo que isto non se debe repetir, obviamente, de cara á sociedade lucense non podemos dar esa imaxe. Manuel Martínez sempre dixe que era unha persona íntegra, que ao mellor cabezou ademais, pero, bueno, íntegra, que non creo que cambie nese aspecto, pero calquera, que sei, o mundo, todos sabemos como funciona isto, entón, tampouco nos vamos a extrañar do que poida pasar. Eu creo que non vai pasar nada, que vai ser levar o seu cauce natural, pero bueno, non que se pode dicir nada. Por iso sempre me gusta ir paso a paso e unha vez que te asegurado unha cousa, pois xa falamos do seguinte paso. Pola súa banda, o voceiro do BNG na Deputación, Antonio Veiga, dixo hoxe que os nacionalistas non cambiaron a súa posición con respecto a Manuel Martínez, cuya candidatura á presidencia da Deputación vetaron por estar o socialista imputado. Antonio Veiga dixo que repiten o mesmo que xa dixeron no pleno de investidura de xuño e que o seu candidato sigue sendo Darío Campos. Veiga tamén evitou pronunciarse sobre se el mesmo podería repetir como vicepresidente da Deputación. Non, o BNG non cambiou de posición inicial, non? Creo que xo dixemos durante todos estes días e volvemos a repetir o mismo que dixéramos o 24 de xuño, non? Que a nosa aposta era Darío Campos, nos votamos os deputados do BNG a Darío Campos na investidura e Darío Campos vai ser o que seña proposto pois o día 8 de outubro e nesa liña seguimos, fora de iso, logo que non hai máis nada. O día 8 de outubro temos que votar un novo presidente que neste caso nós votaremos a Darío Campos e iso, desde logo,
que a partir do día 8 pois, se constituirá o novo goberno e xa teremos noticias, pois, lóxicamente, despois do día 8. Os grupos políticos da oposición deberán explicar aos lucenses por que se alían co Partido Popular para bloquear as actuacións do goberno local. Así o dixo hoxe o voceiro municipal do Partido Socialista, Miguel Fernández, en resposta ao comunicado conxunto no que onte os 5 grupos da oposición se puxeron de acordo para pedir un cambio no modelo da hora. Miguel Fernández ve na oposición unha actitude coaccionadora. E a marxe do imprescindible diálogo que seguiremos potenciando, non podemos deixar de sorprendernos do comportamento de algúns grupos políticos que, cedendo a súa capacidade de oposición, se alinean co Partido Popular a fin de bloquear calqueira iniciativa deste goberno. A oposición, evidentemente, terá que rendir contes desta actitude diante da militancia dos seus partidos e ante a ciudadanía e responder por que queren bloquear a toda costa calquera iniciativa do goberno, ao tempo que deberán xustificar a responsabilidade de moitas das súas propostas. Pero non imos a permitir reducir ni un só euro en prestacións sociais para remunicipalizar un servicio ou desenvolver unha infraestructura. Exiximos responsabilidade e rigor á oposición nas súas propostas. A liña vermella deberá coñecela tanto o Partido Popular como o resto dos grupos, que sendo de esquerdas, nacionalistas ou centristas, se alían co Partido Popular. E no relativo á falta de diálogo que se está machaconamente achacando ao goberno municipal de maneira partidista, manifestar que endexamais imos permitir que o diálogo sexa imposición, coacción ou secuestro da lexítima tarefa de gobernar. E os populares criticaron hoxe o bloqueo de varios investimentos municipais, algo que atribúen á desgana do goberno local. Antonio Meijide puxo como exemplo a paralización das obras da rúa Monte Adairo. Os veciños de Monte Adairo levan máis de un ano esperando a que se termine unha obra. Fai máis de un ano que comezou unha obra que tiña que durar 3 meses. Tiña que durar 3 meses. E leva máis de un ano que a súa rúa convertida nun auténtico lodazal, cunha dificultade de accesos para entrar ás súas propias vivendas, para poder acceder cos coches, e xa non digamos para poder circular pois cunha cadeira de rodas, cunha silla de bebés ou con calquera outro vehículo que sexa máis complicado para andar. Está totalmente coberta de terra. Era unha obra que tiña que durar 3 meses cun presuposto de 138.000 euros, pero que os continuos problemas con esta empresa levaron a que máis dun ano despois siga sin rematar esta obra. Impuxéronse 5 penalidades por parte dos técnicos municipales. Déronse 3 ampliacións de plazo e os propios técnicos pediron en 2 ocasións a resolución deste contrato. Nunha delas, incluso, cando o propio técnico pedía a resolución, o goberno municipal tomou a decisión de alargar todavía máis este contrato. Por tanto, creemos que de xeito inmediato hai que resolver este contrato ca empresa, e de xeito inmediato hai que asumir esta obra por parte dos medios propios municipais. O Goberno Central incluirá unha emenda nos presupostos xerais do Estado para 2016 co obxectivo de consignar 100.000 euros para iniciar a construcción dunha nova comisaría da Policía Nacional en Lugo. Segundo informa hoxe o xornal El Progreso, a emenda presentouna o Grupo Popular no Senado á fronte do cal está José Manuel Barreiro despois de expoñerlle o proxecto ao ministro de Facenda Cristóbal Montoro. O senador e presidente provincial do Partido Popular José Manuel Barreiro conseguiu que a Dirección Xeral da Policía incluíra o proxecto de Lugo no seu plan de novas comisarías en España. Barreiro xa dixera en marzo que varios técnicos estiveron en Lugo coñecendo as instalacións da vella residencia en cuyo lugar se podería construir esta nova infraestrutura. O grupo de gandeiros que participaron na tractorada en Lugo traballa na constitución dunha asociación que agrupe aos produtores á marxe dos sindicatos, das organizacións agrarias tradicionais e tamén á marxe de coras políticas. Ademais, ameazan con novas movilizacións se non se cumpre o acordo asinado en Madrid coa ministra de Agricultura.
Os portavoces dos concellos reunímonos cando nos resulta posible para ver como van as cousas e para estudar o camiño a seguir, tendo a esperanza de que este grupo siga aumentando. En contra do que comentan algúns foros, non somos un grupo de privilexiados os que estamos velando porque este espírito de loita se manteña. Somos un grupo de gandeiros e gandeiras que queremos continuar pelexando polo noso, polo que nos parece xusto e por dar valor ao noso traballo. E estamos abertos a cantos se queiran unir, pois entendemos que a unión fai a forza. De cara á loita polos intereses comuns do sector, estamos a traballar na constitución dunha organización feita, como decimos, por e para os gandeiros e gandeiras, que terá unha cara limpa, sen tenguiduras de cores ideolóxicas, únicamente representada polas cores da terra e dos animais cos que estamos a traballar. Nesta línea de traballo estánse a celebrar xuntanzas nos distintos concellos da provincia de Lugo, que pretendemos facer extensivas a outras provincias, dirixidas a todos os que queiran unirse a nós para pelexar polo que é noso. Nestas reunións, o que se busca é a opinión dos gandeiros e gandeiras, así como ir vendo o apoio que pode ter esta organización, de cara a determinar forma xurídica que se lle vai a dar. Tamén estamos mantendo reunións para obter información con distintas entidades públicas e privadas, para ver as diversas posibilidades de como orientar a nova organización, sen que, ata o de agora, pecháramos acordos con ningunha. A desaparición das faltas e os novos delitos leves. Ese foi o tema da conferencia da xuíza Pilar de Lara, coa que se pechou a 29ª edición das Xornadas Penitenciarias Lucenses celebradas no Pazo de San Marcos e que xiraron arredor da reforma do Código Penal. A conferencia estivo moderada por José Vázquez Portomeñe, mediador en relacións laborais. O Cafés Candelas Breogán comeza a Liga este venres e semella que o equipo non chega no seu mellor momento despois da derrota que sufriron no derradeiro amigable de preparación. Esa derrota doeu no vestiario, algo que confirmou o base Dani López, que ademais se amosou seguro de que o equipo reaccionará. No nos salió, no hicimos las cosas como habíamos hablado y bueno, nos faltan muchas cosas por mejorar. Agresividad, colocación del lado débil, concentración en saber que estamos jugando. A veces se manda una jugada y o no nos la sabemos o tardamos en colocarnos un montón. Hay un montón de cosas a mejorar. El otro día se evidenció y bueno, a ver si en una semana nos da tiempo a dar ese paso adelante, porque si no, pues evidentemente empezamos la liga bastante verdes. Lo que más te queda, creo yo, es con todo lo que nos falta por mejorar. Es que son tantas cosas que ya veremos si podemos dar un paso adelante el viernes, porque bueno, yo pienso que el año pasado había un poquito, se perdió de bastante, pero había como más estructura en el sentido de que la gente pues sabía más lo que tenía que hacer y bueno, y se suplía también con bastante carácter. Había más gente que apretaba cuando las cosas no salían, y eso es lo que hay que transmitir, porque yo pienso que Breogán, pues si se caracteriza por una cosa, es que no te entran adelante, pero atrás te pones ahí a repartir o a apretar las líneas de pase o a tirarte a por un balón. Eso no lo tenemos y eso es muy grave, porque eso te da partidos cuando estás mal, como el otro día. Creo que va a afectar para bien, porque cuando te dan un varapalo pues la gente reacciona y evidentemente pues el otro día cuando llegamos al vestuario y pasas el fin de semana fastidiado porque no te gusta dar esa imagen, ¿no? Ya por el equipo y por cada uno de los jugadores, porque no, una cosa es eso, que no te salgan las cosas y el otro equipo sí, pero bueno, yo pienso que realmente lo importante es lo verdes que estamos, en el sentido de que
en mi opinión, tenemos muchísima capacidad de mejora, pero hay que mejorar ya, porque claro, no da más de sí el calendario, quedan 3 días y viene un equipo mega intenso que nos va a complicar mucho las cosas. Isto foi todo por a nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Deixámonos agora coa exposición Adaptándose de Kogami que se pode ver no museo e despois con un programa dos Camiños Norte e Primitivo recén declarados Patrimonio da Humanidade. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá.